Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes toda a actualidade dun xeito moito máis directo. Son as 12 da mañá do venres 4 de marzo e comenzamos! O Centro de Innovación Social vén de iniciar unha nova tempada de cursos destinados a maiores na provincia. O obxectivo é que perdan o medo ás novas tecnoloxías e lle saquen partido pola mellor calidade de vida. Nesta ocasión, ofrecen 312 plazas para 25 cursos e obradoiros con obxectivos tan variados como coñecer o máis básico do computador, ou móviles ou facer gimnasia mental. Vexamos o vídeo. O rato e o computador xa non son un problema para estas persoas. Durante esta semana asistiron o primeiro dos 25 novos cursos e obradoiros sobre tecnoloxías que se desenvolverán ata o mes de marzo no Centro de Innovación Social en Lugo. E parece que lles gustou moito. Ai, moi ben, sí, de maravilla, me encanta, penso volver a facer outro. Cando acabe este, no próximo que haxa sitio, volvo. Impresionante. Es que yo no sabía nada, no sabía ni encender ni apagar el ordenador. A partir de ahora voy a seguir. A Deputación organiza estes cursos destinados a maiores para aumentar a súa autonomía e mellorar as súas capacidades cognitivas e sensoriais. En total, ofértanse 312 prazas para as 25 accións formativas con obxectivos tan variados como coñecer o máis básico do computador, a tablet, os móviles ou facer gimnasia mental. Deixamos o Lugo, e seguimos coas noticias. Bos días, Andrea, que nos traes hoxe? Bos días, Borja. Hoxe imos coñecer o traballo que desenvolve o restaurador e coleccionista José Grandío. O artesán abriunos as portas do seu obradoiro ubicado na parroquia de Pígara, en Guitiriz, para amosarnos os froitos da súa paixón. Vémolo de seguido. Un carro en miniatura con deseño propio é unha das xoias que Xosé garda con agarimo. É a súa homenaxe particular o poema que lle dedica Manuel María. Mais na cha non canta ninguén e o carro canta e o seu eixe tamén. Mais ou menos empezase. Na súa casa de Pígara, en Guitiriz, custodia un cento de pezas que forma parte da historia destas terras. Todas estas son matrículas dos carros agrícolas, que antes cada ano había que poñerlle a súa e era obligatorio ter unha... Os carros tiñen que ter matrícula, non como era cando sin nada. Unha colección que comezou como un pasatempo. Suelo visitar bastante mercadillos, casas de anticuarios, entonces, se poido, vamos adquirindo cando o poder adquisitivo mo permite. No exterior da casa, amósanos un pombal e a réplica dun hórreo feito con ramas de xesta. As pedras e a base son auténticas, vieron de Guitiriz, teñen moitos anos. O resto fixeno a mao, traballando tal como eran. A restauración de mobles e automóviles é outra das súas paixóns. Deixamos a artesanía e pasamos agora á crónica internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Ímonos a Nova York. Alí atópase a nosa enviada especial sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Bos días, Nerea. Como é a situación nestes momentos? Poderíamos dicir que a Gran Mazá recupera pouco a pouco a normalidade? Bos días, Andrea. Bos días aí, boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi difícil e moi lonxe da realidade. Apenas circulan vehículos polas carreteras e todos os establecementos permanecen pechados. Ningún neno acudeu hoxe ao colexio. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter aquí o equilibrio. Así que devolvo a conexión ao estudio. Un saúdo. Vaya sorte que teñen en Nova York. Non teñen que ir á escola, e aquí nós traballando. Vai, en fin, de volta no noso país é o momento de Tico Inquisa. Bos días, Borja. Hoxe na Enquisa preguntámosles aos alumnos que asignatura eliminaríades na ensinanza. Brais. Que asignatura eliminarías? Física. ¿Por qué? Porque es difícil. ¿Cómo te llamas? Alba. ¿Qué asignatura eliminarías? Matemáticas. ¿Qué asignatura eliminarías? Historia. Isto é todo, Borja. Ata pronto. Moi interesantes esas respostas.
Ata aquí a actualidade coa Tico Enquisa. Despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperamos volver con máis actualidade. Agradecemos a colaboración do IES Alfoz Valadouro, de San Pedro de Mor, así como todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa á información meteorolóxica da man do noso intrépido home do tempo. Simeón, moitas grazas e ata pronto. Moi bons días, Borxa. Hoxe, pola mañá, levantámonos cun día típico destes días veranegos, entre comillas os veranegos, un poquinho de néboa na Mariña, como a sempre. Aí podemos observar que as nubes van desaparecendo pouco a pouco. Esperemos que teñamos un día bon, e que, bueno, como a sempre na Mariña, temos moito mellor clima do que pensan os de Lugo que temos, porque eles sempre pensan que aquí quenta o sol e ali chove, pero nós sabemos de sobra que o día que temos ali que dá un moi bon día. Esperemos que sean así todo o fin de semana. Hasta mañá, moi boas noites, moi boas tardes, ou que seña nestes momentos.